Imos a falar, Lola, imos a falar. Bo día, compañeiras. Un ano máis aquí, facendo memoria para construir futuro. E mirade, hoxe, 54 anos despois daqueles terribles acontecementos de Ferrol, o Consello de Ministros aproba unha declaración institucional de recoñecemento ás víctimas dos sucesos do 72 en Ferrol. Que condena a actuación da Policía Armada e se nos reafirmamos no compromiso coa memoria democrática, coa verdade, coa justicia e coa reparación. E hoxe, 10 de marzo, non é un día calquera no calendario. O sabemos todos e todas os traballadores galegos, pero sobre todo as comisións obreiras. Lembramos a loita, o sacrificio e a dignidade de quenes defenderon os dereitos laborais e a nosa democracia en tempos difíciles. É valentía, é dignidade, é a lembranza daqueles traballadores que pagaron coa súa vida o dereito a erguer a voz. É o lateso dunha Galicia que non se resignou, que decidiu organizarse, que decidiu loitar. E cada ano, cando facemos esa lembranza, sentimos que esa historia non queda atrás, sino que camiña connosco. Compañeiros e compañeiras, amigos e amigas, que este acto nos lembre que cada conquista laboral é unha páxina escrita con esforzo, con dignidade, como decía, e que nós, o igual que os compañeiros e compañeiras daquela época e que atravesan o tempo, temos a responsabilidade de continuar a historia, que este acto nos remova por dentro, que nos lembre que nada do que temos nos foi regalado, que cada dereito conquistado naceu do esforzo colectivo, das mans unidas e das voces que non calaron. Sigamos honrando a memoria co mellor que sabemos facer, organizándonos e loitando, porque mentras haxa quen crea na justicia, seguirá habendo relato, e mentras haxa relato, seguiremos tendo futuro, porque mentras haxa persoas dispostas a erguerse fronte a injusticia,